Boa tarde, cabaleiros. Son Pepe da Furoca e hoxe convidaronme a presentar un novo canal de YouTube chamado Galeguidade. Vos explicar un pouco como tedes que facer cando estades aquí en Galicia e non meter a zoca, porque aquí estes son un xeite cuidado. Villeron os romanos porque había ouro e non volveu ninguén. Entonces, estade preparados os seguintes cortes. Como sobrevivir en Galicia? Un problema que ten así todo o mundo cando chegas aquí a Galicia é como preparar unha festa cando convidas a xente. Pues é moi importante. Entón, son moi importantes sobre todo os detalles para quedar ben coa xente. Son moi importantes os detalles. Por exemplo, ti colles, chantalle un vaso e metes servita por dentro. Ese detalle, cuidado, aí quedas como eu son aquí un señor, pero un señor. E a xente respétate. De acordo? Ben, primeiro plato. Nada de primeiro plato. Antes do primeiro plato, primeiro hai que poñer entremeses. Que tens que preparar tu entremeses? Pois mira, tú colles así, entre cousas que teñas da casa e algo así comprado, e chantas un plato e o enches, pero completamente ben cargado de comida. Era igual, o sea, cousas saladas, fiambreira, chantas unhas croquetas, queixo do país... En fin, todo así, con unhas aceitunillas, esas tonterías quedan así ben. Pero que queda o plato ben cheo e ben cargado. Que se vese que hai poderío, que hai cartos. Unha diferencia importante. Se hai algo da casa, por exemplo, pois, o xamón, córtalo ben, non estallado cortas. Que se vea que tiene magnánimo, desprendido. Para comparar co comprado, eso sí, con o chouriciño, que verías así máis finiño, para que se vese que vai ruim, de acordo? Máis importante de facer cousas, é importante non meter a zoca. O sea, tú si, por exemplo, estás xantando aí e te convidaron, etc., vai vir a muller, normalmente a muller da casa, e vanche dizar, queres uns tomates? Vai che dar tomate, uns pementos, tal, un lacón que teño aquí, o vacío, tal. Inda que che digan, que nós temos moito colesterol, non podemos tomar desto, ou vai se nos derramar, o que fora. Ti non digas, tú cala a boca, tú leva todo, e te tirou máis cargado que cando vayas ao Carrefour. Ti sempre non digas que non, eso non se pode dicir, eso é un pecado mortal. Tú digas, tú pous un pouco de unhas pequenas excusillas, pero logo leva, nin se te ocurra poñerte tonto e tú, claro, que a cosa va a liar, ríete de por tu raco. Esa xente con entremesta, entonces, aí onde empezas a despistar. Entonces tú ahora metes o momento clásico da ensaladilla. Que a ensaladilla podes meterse, pero que quieras, atún bonito, hasta as filloas, algo así revolto hecho por un día, chántalo todo eso ao final con mayonesa, etc. Pero importante é que eso vaya faendo masa, pero moi importante. Son unha presentación, así queda así, unha horterada, pero deixen chantar as aceitunas, unha estrilla de pimento, a un tallo de zanahoria, prefiero, todo aí, que a xente vai a cargar. É para despistar, a despistar, de acordo? Os dixen antes, son moi importantes as presentacións. Entón, tú, por exemplo, detalle de mayonesa non a presentas aí, non, primeiro, tú enchantalle unha servilleta así por riba para que as moscas non estén aí papando nela, de acordo? Esos detalles quedan así, mallaos. Xa tens a xente que xa mallou nos entremeses, xa asentou aí tamén a ensaladilla. Agora, para despistar, metelle o lacón asado. Metelle tamén uns cachelos, uns pementos, tal, encheslle ben o plato, tal. É para despistar, pero é moi importante, tallada fora do lacón. Aí, a fuego, xa metelle unha cosa que se venga aí generosa, que é desprendido, que non che deon os cartos, vale? Ollo, entón, con meter a zoca. De acordo? Ahora, a partir de ahora, xa empezamos a... en calquera momento podemos mexar fora do texto. Entonces, moi cuidado. Ahora xente igual che pode dicir, cando veñen xa a sobremesa, cuidado, que ainda non chegaron as carnes. Entonces, moi importante. Ahora é cando xa a xente xa os pilla despitar. É como se lle metes subir o angliro cando xa ha pasado 3 portos de primeira. Entonces, a partir de aí, xa empezan a quedar. Entonces, tú chantas aí, preparas unha ternera asada, unhas patacas, e así algo, unha ensalada, debe de para decorar, primeiro. E diso, moi importante, tú, diso hai que repetir 4 ou 5 veces.
de acordo, 4 ou 5 veces, que vayan, pero ben fartos, de acordo, moi importante chegas aí, cando chegas ao cuarto, chantas, ainda che que diga non, tú chantas aí un filetiño aí, tipo manta nórdica, que parezca por ali, de acordo, tú cárgate ben na carne, importante que se tens que conseguir que queden ben fartos. Logo tamén, logo despois desto, entonces, preparas, por exemplo, polvo, de acordo, polvo. Entonces, vai ofrecer varias veces, de acordo? Non eso é para enseñar solo, non é para ninguén cho vai querer, tal, porque o importante é que, entonces, nese momento, se xa a xente, aí triunfaches, aí xa eres un señor, xa eres champion, pero non te preocupes, non, eso xa tes polo por resto da semana que xa irán baixando de acordo? Sigo preocupado polos detalles, de acordo? Cando tú estés nunha comida con galicianos, moi importante, o sea, evitar dicir esas cousas raras, o sea, se queres, o sea, cagala de vez, pero a tu fondo, por iso algo así en plan, no, aquí estou a réximen, vas a empezar que a dona da casa empezas a mover así a cella, que é que non sabe onde meterse, entón, o sea, nin se che ocurra, nin se che ocurra. Xa estamos triunfando, de acordo? Entón, a partir de ahora, tú calles e se empezas a decir queixo con membrillo, de acordo? Aí xa empezas a que senta, que tal, pero xa empezan os papos de voz, xa teñen que estar tocados, e depois, entón si, tú sempre, nunca pidas pola sobremesa, porque xa chegar tarde, pero chegará. Entonces, ahora sí, tú, pues eso, preparas, por exemplo, un brazo de gitano, e ahora se metes a postres. Brazo de gitano, de acordo, tal. Logo, eles van che traer algo sempre, pues un roscón, unhas rosquillas, unhas cañas, bueno. Entón, tú colles ahora todo iso, e vas a servirlo así. Colles un plato de postre, e colles pues un pouco do brazo de gitano, do roscón este que che traen, un chante de rosquillas, que non che cabe, plato grande, tal. E a servir a todos. Ese é un papuxo, un miña soia, que non me aí se ponlle tamén, ainda que non queira, hai que poñer plato a todos, de acordo? E ben cargado de postre, que hai aí, de acordo? E logo, eso sí, riegas con chupitos, etc, de acordo? Entonces, a partir de aí, o importante é que ben fartos, que non entren polas portas, de acordo? Que aí, entonces, eso é o éxito, o mallao, o que ten. Volvemos así un momento aos detalles. Entonces, tú, xa que quedas preparar algo así autóctono, preparas café de pota de toda a vida, de acordo? Pero café de pota. Entón, xa con eso, cuidado. Xa que iso non cho fai ninguén. Entón, moi importante, ese é o color característico, nada de taza. Tú, vaso de cristal de toda a vida, e se foi incluso onde mollaron aí o chupito, da igual, mellor, porque eso, xa, dalle máis rejusto, de acordo? Cuchara, importante a cuchara porque cando bebes ten que haber, aparte de eso, carjalle de azúcar e tal, a cuchara tamén, pois eso ten que estar, e se non, vedes aquí, por exemplo, está como este cabaleiro, ten aquí a má, collida, vaso de cristal, e a cuchara aí. E logo tú cando bebes, hai algún que meta a cuchara no ollo, pero non pasa nada, de acordo? Eso é típico, algún daño colateral sempre hai nestas zonas. Ben, espero que vos haya gustado o meu videoblog sobre galeguidade. Isto é moi importante, o primeiro paso, que son como preparar unhas comidas e como sobrevivir a elas, de acordo? Sobre todo a sobrevivir, que esa parte é moi importante. Esquécete deso da cocina esta ultramoderna de poñer aí 4 cousiñas nun plato que dices, vaya, o sea, que checa nunca plato pequeno, non, esas cosas non. Aquí, plato grande, cagado ben, de acordo? Entón, é como triunfo. Pois nada, sobrevida aquí en Galicia, vaimos a coller esta terra, de acordo? Con estas clases así, sinxelas, vedes que podedes sobrevivir. E veña, vemos na próxima. Vamos mañá.